Ola, chámome Elsa, teño 11 anos e estudo no CEIP da Ramallosa. Hoxe estou moi ilusionada porque vou coñecer a Marta, unha muller que traballa como enxeñeira informática. As enxeñeiras son persoas que usan a ciencia, a tecnoloxía e moita imaginación para crear cousas que melloran a vida das persoas. Marta é un exemplo de que as mulleres podemos estar na tecnoloxía, inventar, programar e decidir como será o futuro. Por iso hoxe vou achegarme ao CIEDIX para falar con ela, facerlle algunhas preguntas e descubrir un pouco máis da súa historia e do seu traballo. Ola Marta, vou empezar preguntándoche, que é ser enxeñeira informática? Bueno, a enxeñería informática, basicamente vai de falar coa xente, de ver cales son os seus traballos, os problemas que teñen e buscar solucións creativas para resolver eses problemas a través da tecnoloxía, non? Por exemplo, imagina que podemos entrenar unha máquina para buscar, non sei, un tumor nunha radiografía, non? E podemos axudar a medicina, non? A salvar vidas, non? Ou podemos, imagina unha persoa que ten, non sei, un traballo moi aburrido, non? Porque fai unha tarefa moi repetitiva, non? O mellor pensamos, vouche poner un programa aí que faga o teu traballo máis fácil, non? E basicamente vai diso, non? De detectar problemas e como solucionalos, non? A verdade é que é unha profesión moi bonita. Por que decidiches estudar a enxeñería? Sempre quixeches dedicarte a iso? Pois mira, Elsa, a verdade é que non. A mí no colexo gustaban as matemáticas, basicamente. E cheguei un pouco tarde, supoño, aos ordenadores, non? Lembro unha asignatura que tiñamos, non sei, aos 14 anos ou así, debería ser a primeira vez, e, ensinárome aí a programar. Gustábame as tecnoloxías en xeral, e, como digo, as matemáticas, pero, foi no momento de decidir, cando iba a entrar na universidade, as cousas que me gustaban, pensei no que me gustaba, no que podía dedicar no futuro, e escollín nese momento, a principio non moi convencida, a verdade é que estou moi contenta coa decisión. Por que son tan poucas as nenas e mozas que escollen carreiras profesionais tecnolóxicas? Sí, eso sí que me preocupa. Hai nenas e mozas que a verdade é que cada vez menos, non? A pesar de que, sin dúbida, este é un traballo moi bo no que necesitamos o punto de vista feminino en xeral, non? A verdade é que as nenas e as mozas de hoxe son moi importantes para a tecnoloxía do futuro, non? E por que esa barreira? Pois eu penso que non estamos explicando ben o que é a informática, non? Quizá cando a xente pensa en informática, pensa, non sei, en videoxogos de matar, en hackers ou en xente rara metida en lugares escuros, non? A informática non ten nada que ver con iso, non? Nin a tecnoloxía. Hai moitísimas cousas diferentes, problemas moi luminosos, entretidos, que teñen moito que ver con nós. Eu penso que non é certo que as nenas e as mozas non lles guste a tecnoloxía, o que pasa é que non nos estamos explicando ben, non? Penso que vai por aí. Tiveches algún momento no que pensaches que non podías ou que non era para ti? Que fixeches nese momento? Pois mira, sinceramente non. Eu dende o principio tiven claro que a tecnoloxía era o meu, nunca pensei que estaba no lugar inapropiado, inadecuado. É certo que, a miña vida profesional hai moitos homes, pero son xente coa que colaboramos activamente, tamén hai moitas mulleres. Penso que esa é unha riqueza, en ningún momento me sentín fora de lugar. De feito, por eso animo, non, as nenas como a ti, as mozas, non, a levar este camiño, porque a verdade é que é algo no que te sintes moi realizada perfectamente. En que estás a traballar actualmente agora? Pois mira, nós na Antega levamos os servicios profesionais, os servicios tecnolóxicos profesionais da Xunta de Galicia, non? Na miña área, levamos proxectos e servicios para todo tipo de, das consellerías do goberno da Xunta de Galicia. Facemos proxectos de servicios sociais, de emprego, para o mar, para moitísimas consellerías diferentes. É un traballo moi diverso. O teu traballo ten relación cos centros educativos? Pois sí, precisamente é unha dos ámbitos, non, no que traballamos, na área na que eu traballo, están a xerencia de proxectos de educación, que fai, ocúpase disto, non, de todos os servicios tecnolóxicos que teñen que ver coa educación, por exemplo, sistemas a avalar, non, ou calquera os paneis digitais que se utilizan nas aulas, ou calquera servicio tecnolóxico que ten que ver co sistema educativo público, non? Estamos aí
facendo e tratando de facelo ben para vos. Que che gusta facer no teu tempo libre? Ai, Elsa, a ver, aquí teño que confesar o mellor que sou un pouco friki. Gústame, pois non sei, a ciencia ficción. A verdade é que lle dedico o mellor máis tempo do que debería. Non leo moito, bueno, gústame as películas e as series e todo este tipo de cousas, sí. Como crees que vai cambiar a tecnoloxía nos próximos anos? Pois mira, eu penso que o máis bonito de todo é que non o sei. Porque o que vai pasar está probablemente por inventar. Cando ti chegues a traballar e xente da túa idade, probablemente podedes escoller traballos que non están inventados e que aínda non existen, non? E iso a min parece moi bonito e moi interesante, non? Porque fala da flexibilidade, da capacidade, non? Que ten a tecnoloxía e as ciencias pois para evolucionar coa vida, non? Que se trata diso, non? E a verdade é que bueno, é un reto no momento no que estamos, e a min gústame estar na parte do mundo que participa dese reto, non? É moi bonito. Que lle dirías a unha nena que pensa que a tecnoloxía ou a enxeñaría son cousa de nenos? Bueno, diríalle obviamente que está equivocada. Para empezar, non hai nada que sexa só de nenos ou só de nenas, non? Eso penso que está superado a estas alturas, non? Pero ademais é que é claramente necesario que as nenas e as mulleres se incorporen a tecnoloxías, a enxeñerías, a ciencia en xeral, non? Porque ese punto de vista das mulleres é fundamental para que fagamos unha evolución tecnolóxica que incorpore esas necesidades, non? Aí, mira, un exemplo, non? As probas con medicamentos históricamente fixéronse con homes, non? E cando as mulleres teñen unha bioloxía diferente, non? Por que, non? Facemos algo como isto, non? Hai que ter o punto de vista das mulleres en conta, non? Hoxe en día, coa evolución da inteligencia artificial, é moi importante, sodes moi importantes as nenas e mozas de hoxe, para nada hai que pensar que hai unha barreira de xénero neste asunto, non? Tendes que estar aí. Hoxe descubrimos que non existe unha única maneira de ser muller, ningún único camiño posible. Aprendemos que podemos ser enxeñeiras, creadoras, soñadoras, investigadoras ou todo ao mesmo tempo. A tecnoloxía é unha parte esencial do mundo que ven, e ese futuro tamén precisa das ideas e da mirada e do talento das mulleres. Escoitar a Marta axúdanos a entender que as nenas tamén poden liderar proxectos, programar, inventar aplicacións e cambiar o mundo. Porque cando máis voces participan na tecnoloxía, mellor será o futuro que construamos. E porque todas temos dereito a estar onde queremos estar.